Bo día e moitas grazas por acompañarnos hoxe a este acto de inauguración da Feira do Libro de Santiago de Compostela, que é unha das máis antigas da Galiza. Inauguramos a Feira do Libro cunha alegría especial. Facémolo baixo o nome e a memoria de Begoña Camaño, unha muller que fixo da palabra un acto de xustiza, imaginación, liberdade e rebeldía. A última vez que nos convocou aquí, neste espazo, foi na presentación da súa novela Morgana en Esmelle no ano 2012, como xa se comentou con anterioridade. Begoña mostrounos que os mitos poden ser ollados dende outro lugar, para darlles voz ás que nunca a tiveron, e para lembrar que escribir tamén é unha forma de resistencia. Coa súa escrita clara, fonda e valente, abriu camiños para pensar o mundo desde o feminismo, a ética e a beleza da lingua galega. Como amigas, celebramos a súa escrita, tanto nos artigos xornalísticos como nas novelas, a súa mirada lúcida e a súa risa. Como comunidade lectora, asumimos o seu legado: ler cos ollos abertos, escribir sen medo e defender a palabra como espazo de liberdade. O limiar do libro das amigas, un libro obxeto que se presentou no Teatro Principal un ano despois do pasamento da autora, unha obra colectiva artellada desde os afectos e o máximo respeto, resume moi ben a súa personalidade. E vou vos a ler o limiar do libro das amigas. No estrondo da dor do iceberg que se desprende, emerxe un geyser a quentar os corazóns. Será tal vez unha reparadora ilusión. É extraño deseo. Un iceberg e un geyser xuntos nunha frase. Mais no inicio dun limiar. Aínda así, pode darse o caso. O estrondo é físico. O desprendemento de toda esa materia luminosa e cristalina rebenta o silencio do frío. É un corpo que se abandona no mar. Nese irse, no oco que ese irse abre, emerxe o manancial. É extraño, sí, mas son as mesmas augas, as do iceberg prendidas e as do geyser desprendidas, a abrollar. De algún xeito, ese devir reconforta. Na dor arestada e fría do desprendemento, emerxe a calor volcánica da auga a nos acompañar. Isto é, pois, un geyser, un libro líquido para nos esquecer. A Begoña Camaño témola entre nós así, a emerxer sorpresiva e frágil como un geyser na experiencia dos días deste ano. No geyser, sabedes, na súa erupción líquida e magmática, aniña a vida en cores. As deste libro das amigas perfilan resistencias minerais á perda, celebración do encontro rememorado, desasosegada constatación do desprendemento, procura da emulsión que amose outra forma de estar xuntas con ela. Feminismo, paixón, exixencia crítica, lucidez, idioma, alegría, irreverencia, nacionalismo, rigor intelectual, esquerda, rabia, utopía, cancións, tantas as columnas de auga que sustentan a súa obra, a súa vida entre nós. Este geyser libro emerxe da dor do desprendemento para nos acompañar. Foi posible na complicidade de todas e tantas. Queremos agradecer moi especialmente a Uki Permuy a súa complicidade e o seu traballo desinteresado no deseño e na maquetación deste libro, e a Monse Amigo pola cesión da súa obra para ilustrar o volume. Así remata o limiar. Esta feira é encontro, diálogo e curiosidade compartida. Entre casetas e libros celebramos hoxe non só a lectura, senón tamén a herdanza viva dunha autora que segue convidándonos a ler con ollos críticos e corazón atento. Que esta feira do libro sexa, como quería Begoña, un espazo para soñar e para contar historias que nos fagan máis libres. Moitas grazas e boas lecturas.